Igualdade na derrota do Monbus Obradoiro co Valencia por un punto e por décimas de segundo. Por qué? Porque a falta de tres segundos, o cadro que dirixe Moncho Fernández meteu esta canastra que daba victoria, pero cando soaba a bucina e as luces iluminaban o tabuleiro. Quedaban tres segundos e Casio Robertson fixo que tiña que facer. O tempo esgotouse cando Robertson aínda tiña o balón na súa man. Na última jugada teníamos tres segundos, pusimos el balón en las manos de uno de nuestros mejores jugadores que fue capaz de generar una acción de ventaja. Bueno, creo que la volvería a repetir. Pero perder, sobre todo cuando lo haces por décimas de segundo, pues es blanco y negro, pero para ello hay muchos tonos de grises, ¿no? Para explicar cómo ha sido el partido. Visitaba Sar un equipazo e Monbus Obradoiro tivo a oportunidade de demostrar que non se vai esconder diante de ninguén. Os laranxas arrancaron cunha defensa compacta e a parella Pradilla-Tobey facendo estragos mentre Obradoiro acusaba a falta de acerto no lanzamento exterior. Tempo morto e reacción santiaguesa para acabar levándose o cuarto 21-19 co soporte vital das triplas de Coen e Beliauskas. O segundo cuarto foi de alta intensidade física e o concurso do montenegrino Bojan Dubjevic foi determinante para que o marcador volvera a devalar cara aos intereses valencianos. O Obra pelexou para non descolgarse demais no marcador e Virutis foi collendo postura co paso dos minutos. Ao descanso, 33-39. Virutis fai o que pode, máis é o xovencísimo Jaime Pradilla, que leva a iniciativa e un bo feixe de puntos para impulsar o seu equipo ata os 55-57 do terceiro cuarto. Aventurábase un último parcial a cara de can e meu dito, meu feito. Durísimo xogo de baixa dos aros e un Casius Robertson que asume todo o protagonismo para recortar distancias. Non cede Valencia e 4 minutos do final mantén unha renda de 6 puntos. A volta de Coen á cancha enchufa de novo o Obradoiro e o marcador revira até os 77-76 local. Un palmeo de Dubjevic para parafusar unha complicada bandeixa de Van Ronson para os 77-78 a falta de só 3 segundos. Momento pizarra para Moncho Fernández e Robertson intentando imposible. Atina e anota, máis fora do tempo, por unha milimétrica nisquiña. Un final ao xeito, malia a derrota para un gran partido do equipo galego.